En setembro de 2015, o Concello de Barbadás e o Conselleiro de Educación, naquel momento, Jesús Vázquez, asinaban o protocolo de inicio das obras do que sería o futuro Instituto de Barbadás. O centro nunca se chegou a construir. Os terreos xa cedidos á Xunta seguen baleiros, agardando por unha infraestructura que ven sendo xa unha demanda histórica. Despois de 15 anos, a realidade é ben distinta a como debería ser tido, ou mellor dito, a como nos dixeron que ia ser. Centos de rapaces e rapazas de Barbadás siguen desprazándose cada día entre 10 e 7 kilómetros en función do lugar de residencia de cada alumno ou alumna para cursar os seus estudos de secundaria e bacharelato. Aquí quero resaltar, ademais, que a día de hoxe neste Concello hai 401 nenos e nenas que están entre 0 e 4 anos, 533 nenos e nenas que están en idade de 5 a 9 anos e perto de 700 que están en idade de bacharelato e de ESO. Hai 15 anos anunciábanse 12 unidades de ESO, 2 de bacharelato, unha inversión de máis de 4,5 millóns de euros e o inicio das obras para o primeiro semestre de 2010. Hoxe, rapaces e rapazas de Barbadás seguen cambiando de concello para ir ao instituto. Como Concello, estamos axudando económicamente as familias en canto ao transporte dos seus fillos e fillas a Ourense. Mesmo pagamos un taxi para trasladar algún alumno desde o lugar máis distante e que ao mellor non ten comunicación mediante transporte público. Pero pouco máis podemos facer, tanto por falla de competencias como de recursos. A solución definitiva pasa pola construción dun novo centro por parte da Xunta de Galicia. E quero recalcar que o Concello de Barbadás gasta no transporte de bacharelato casi 24.000 euros ao ano. Tras 4 escritos enviados ao presidente da Xunta e ao conselleiro de Educación, en Barbadás seguen a ter resposta para unha futura reunión. Somos o único concello, e isto hai que recarcalo e remarcalo, que ten máis de 10.000 habitantes, o único concello de Galicia con máis de 10.000 habitantes que non ten instituto. Isto é injustificable e merece que dunha vez por todas se resolva esta demanda unánime. Despois de 15 anos esta situación volveuse absolutamente intolerable e non pode seguir máis tempo así.